Ben, imos dar comezo a esta sesión extraordinaria. Primeiro, a motivación da urxencia, que é o primeiro punto do orden do día. Basicamente, a urxencia débese aos prazos curtos que hai desde o 15 de xuño, toma de posesión e ainda non convocada a sesión organizativa. E hai unha subvención por parte do IDAE que xa votou a anterior corporación, un préstamo para a renovación das luminarias e unha subvención de sustitución das luminarias e cadro de luz do Concello, e dado que tamén no propio IDAE, intentando confirmar que estábamos dentro dos prazos legais, faltando confirmación tamén pola súa parte deste sentido, para dar garantía xurídica ao que é o préstamo, dar garantía xurídica ao proxecto e aos pregos de adxudicación, como ainda tampouco está eso absolutamente delegado no que poderá ser outra instancia, tipo xunta de goberno ou alcaldía, pois tráese con iso. Xa digo, os prazos son curtos, decideuse, sobre todo, por dar garantía ao que é o préstamo, evitar calqueira tipo de complicación, porque agora queda un camiño moi grande a través da publicación no boletín da Unión Europea e no perfil do contratante. Entón, para cumprir de maneira taxativa e tallante con esa documentación, pois se trae isto. Non vai ser o normal, evidentemente, xa por eso se chaman de urxencia, nin o día, nin efectivamente se querería que fora aquí, queríamos máis tempo e noutro réxime máis diferente, pero a motivación é superior, que, como digo, radica basicamente na urxencia dun proxecto que xa foi aprobado e que queremos que siga os seus trámites habituais coa garantía xurídica que se debe. Así que, polo tanto, o primeiro punto é votar a urxencia. Votos a favor, votos en contra. Quedaría cos votos a favor do PSOE e dos BNG asistentes. Pasaríamos ao segundo punto, que sería a aprobación do expediente de contratación por procedimento aberto, pluralidade de criterios de adxudicación para a execución do suministro chamado Proxecto de Renovación e Adaptación ao Reglamento de Eficiencia Enerxética dos Alumados Públicos do Concello de Rianxo. Hai unha descripción do expediente, xa digo, é un expediente que ven do traballo realizado na corporación anterior. Creo que, ademais, é aprobado por unanimidade a presentación deste expediente. Ten unha subvención de aproximadamente 1 millón de euros, 998.000, desglosado en 798 polo FEDER por parte do Ministerio e dun total de 998.395. Contratouse unha persoa, dado que aquí era complicado dispoñer dentro da plantilla do personal dunha persoa ou dunha empresa que nos realizase os trámites, por así decirlo, técnicos da redacción do proxecto, da redacción dos pregos de cláusulas administrativas deste proxecto. Fíxose tamén coordinadamente Servizo de Secretaría con esta empresa. Tomóronse tamén como referencia diferentes concesións próximas para intentar melloralas no posible, sabendo tamén as dificultades que tiveron. En algún caso, pois tamén se trae uns pregos que resolven esas circunstancias, e a partir de aquí pois sería os tres puntos de acordo, que sería aprobar o expediente de contratación por procedimento aberto e pluralidade de criterios de adxudicación do contrato para a execución do suministro chamado Proxecto de Renovación e Adaptación ao Regulamento de Eficiencia Enerxética, Real Decreto, cito número, dos Alumados Públicos no Concello de Rianxo, redactado por Antonio Capelo. Segundo, aplicar en esta licitación a tramitación anticipada, debido ao que o préstamo se financia a achega municipal está adxudicado pero non formalizado. Está tamén en marcha o de contar con ese crédito no Concello, xa tamén foi aprobado por esta corporación. E terceiro, ordénase tamén o envío da publicación ao Diario da Unión Europea no perfil do contratante do Concello de Rianxo e demais publicacións que exixe o IDAE, que é o organismo do Ministerio de Enerxía que financia esta actuación.
debendo constar no anuncio do perfil do contratante a data de envío ao Diario Oficial da Unión Europea. E, por último, cuarto punto, delegar na alcaldía a competencia da adxudicación e formalización do contrato, así como as restantes actuacións que ante o IDAE se tiveran que realizar por exceder a cuantía do 10% dos recursos ordinarios do orzamento actualmente prorrogado. Este os acordos, que xa digo, se queren remitir xa estes días e cumplir co que estaba ordenado e iniciar a súa tramitación e a súa adxudicación, previa publicación no Diario da Unión Europea, que ten que ir polo montante da subvención concedida. Ten a palabra voceira de Cidadáns. Aí xa está. A ver, non me parece xusto a convocatoria urxente cando vostede xa sabía desde o mes de xaneiro que isto que se acababa agora en xullo. Vostede xa era alcalde naquela corporación. Eu creo que moitos faltan xa por eso. Decir solo que por min non vai quedar, que se é polo ben de Rianxo eu vou votar a favor igual, pero que non me parece de recibo que se avise con tan pouca antelación, cando era algo que xa se podía ter avisado. Nós vamos a votar a favor porque nos parece que é un trámite que non debemos deixar esperar nada máis, porque é unha actuación moi necesaria e non podemos poñer en perigo a subvención que temos concedida, nada máis. Si, en todo caso, tamén quería matizar que efectivamente, foi un alcalde desde que se aprobou. De feito, este proxecto ven de lá, pero os trámites e as concesións foron posteriores, a redacción dos pregos son posteriores, o data de execución é posterior, e nós somos unha corporación nova que ten que aprobar isto constituída o 15 do 6. É dicir, que tampouco os datos en xaneiro sabíase que non le iban dar, pero levamos con trámites aprobados e traendo ao pleno se trouxo hasta un dos documentos, non creo recordar a data, pero sería no mes de maio, creo que está descrito no que son as consideracións. Quero dicir que se non fose estritamente necesario un tema técnico, un tema non se tería traído, pero foi así, e bueno, o que poden pasar, aviso porque pode haber algunha máis destas que aconteza e temos que estar disponibles para, en primeiro lugar, hai que atender a obriga que hai como concelleiros, que está prevista na Lei de Bases e na documentación, é así, temos que ter unha causa moi grande para evitar que non vayamos. Nos, na medida do posible, xa se vai saber cando son os plenos ordinarios, imos saber boa parte dos extraordinarios e se esgotan os prazos é por algunha cousa de forza maior, non é porque queiramos ter maldade nin ser especialmente punitivos coa oposición. De feito, estamos aquí, o quórum, e é porque queremos tirar para diante deste proxecto, pero que non se pode tomar como data a data de xaneiro, porque en xaneiro ainda non sabíamos se foi cando nos concederon, pero levamos traballando del todos estes meses. E agora, xa digo, incluso hai unha memoria do 12 do 4 e hai determinadas actuacións que, por exemplo, o 28 do 6 non hai tanto o proxecto de regeneración. Quero dicir que este proxecto, o que é técnico, leva desde o 28 do 6. 28 do 6 é, pois apenas hai 10 días que está completo. Quero dicir que todo este momento se estuvo traballando con iso, coas bases, etc. E xa digo, poderíamos deixalo para a semana pasada, pero preferimos darlle, porque había discusión sobre se o 8 ou o 9, preferimos darlle garantía xurídica e traelo esta semana, polo que se trae. En todo caso, pois vamos someter a súa aprobación, xa digo, o expediente con eses 4 acordos que están dentro da alcaldía. Intentaremos, efectivamente, dar máis tempo noutras ocasións, pero que a estas pode haber algunha dentro deste mandato que volva a acontecer. E vamos priorizar a tirar para diante do proxecto, darlle garantía antes que a situación que nos poda acontecer laboral ou familiar e tal, que non van ser, xa digo e repito, as máis das veces, senón a excepción, como así foi tamén o mandato anterior. Entón, votos en contra, abstencións, votos a favor, quedaría aprobado por unanimidade dos presentes. E dáse por pechada a sesión.